Cando chegamos xa tocaba a terra, por desgraza, polo tanto complicóusenos un pouco a hora de subila de todo, sacala do mar. Xa lle sacamos a primeira parte, que sería o pedúnculo caudal. Empezamos xa a sacar mostras, xa temos medida, mide, como decíamos, os 21 metros. Necesitamos partila en bastantes cachos para que a súa mobilización sexa moito máis sinxela, xa que, bueno, tanto as grúas como o tractor non poden movela enteira, e posteriormente será incinerada.